Ola, moi boas noites, de novo. Hoxe, como lles dicía nos dous anteriores programas, que se emitiron ás 21:30, ás 22, pechamos esta aventura e, polo tanto, facemos unha cousa absolutamente excepcional, que é un triplete de conversas, un triplete con tres persoeiros que nos contan cousas moi interesantes. Como lles dicía nos dous anteriores, tivemos os dous directores de cine, Jorge Coira e Ignacio Vilar, para intentar facer unha despedida de cine. E tamén dicía, cando presentaba Ignacio Vilar, que aparte o cine sempre é un mundo de soños, pero tamén soñamos coa literatura, desde a escrita. E que millor que para ter ese mundo de soños, pechar este programa con Víctor Freixanes, un home dunha longa e dilatada traxectoria vital e profesional. El, entre outras moitas cousas, que iremos falando, desgranando polo miúdo, é esencialmente escritor e editor, como lle gusta autodefinirse, a pesares de que tamén compatibiliza o que é o pensamento, a reflexión, a creación literaria como novelista, o ensayo, compaxino, como digo, con tarefas executivas. Non en van, hoxe en día é director executivo e xeral de Editorial Galaxia, a editorial que non hai nin que presentala. Gracias por estar con nosotros neste último programa, Víctor. Moitas gracias por invitarme. No, o agradecemento é noso, e desde logo é un orgullo, como digo, terte... Sinto que sexa para despedir nada, porque son dos que creo que hai que celebrar os bautizos e menos as defuncións, pero sempre que hai que creer na resurrección. É tanto, é tanto. Agardemos, inda que son momentos duros, difíciles, moi complexos para levar adiante calquera iniciativa empresarial, e nomeadamente as vencelladas ao mundo da comunicación, que che vou a contar a ti, Víctor, que, como digo, levas en tarefas executivas moitos anos. Antes de ser director xeral, como eres ahora de Editorial Galaxia, o fuches xa fai moitos anos tamén de outra editorial mítica de edicións xerais de Galicia. Aquí, sobre a nosa mesa, hai algunha das publicacións tanto de edicións xerais como algún facsímil editado sobre todo por institucións, e tamén obras vosas, como por exemplo temos aí Grial, o último número voso, pero ti tamén estuveches en Anaya, por exemplo, no grupo Anaya, pois eso, en temas de alta responsabilidade directiva. Donde te sintes máis a gusto, Víctor? No mundo executivo, nos cargos directivos, porque hai que xestionar, hai que tomar moitas decisións? Mira, eu sempre digo, e parece un chiste, pero a min de maior gustaríame ser escritor. E o meu corazón está aí. E onde eu son máis, e onde se pode ver as miñas teimas e a miña maneira de ver o mundo, é na miña condición de escritor, fundamentalmente de escritor de ficción, de novelista e, se se quere, de ensayista. O que pasa é que a nosa xeración implicouse dun xeito activo no que é intentar soñar e sacar adiante no que a ela lle correspondía, pois, a identidade cultural dun país. Nos creíamos e creemos que Galicia é un soño posible, e que, ademais, Galicia existe porque ten unha cultura, porque ten unha lingua, porque ten unha maneira de ver o mundo que foi construindo ao longo do tempo, a través de xeracións, a través de séculos, e que hoxe fai que estes habitantes, homes e mulleres deste país, pois construísen unha maneira, un imaginario simbólico do que son eles. Esa cultura é un valor engadido, é un activo, mesmo en termos económicos, en termos políticos, porque ter un sitio no mundo e ter unha identidade no mundo, sobre todo neste mundo globalizado, onde todo tende a confundirse, digamos. E a levar un pensamento único, camisa única, chaqueta única, e así, sobre todo isto está moi ben para os que fabrican... Bueno, chaqueta única no, que a túa é moito máis bonita que a miña. Sí, está moi ben para os que fabrican as chaquetas e os que fabrican o pensamento único, pero os que non queremos ser iso, pois creemos que este país hai que sacalo adiante co esforzo de todos. Eso levounos a asumir iniciativas no movimento cívico, ás veces no mundo sindical, no mundo da política, en algún momento da nosa vida, no mundo da empresa, no mundo da cultura,
e no mundo das organizacións empresariais que fan posible que isto que chamamos o pensamento, a creatividade e a cultura se difunda no mundo, porque se ti escribes un libro, se ti fas unha película, se ti pintas un cadro, ou se ti compós música e logo non se difunde, e logo non entra nos circuitos de promoción habituais nos mercados, que son globais, que os están xa, non existe. Por tanto, moitos de nós acabamos dirixindo proxectos da industria cultural porque creíamos que era a única maneira de que Galicia, igual que necesita forzas políticas propias, igual que necesita un sindicalismo propio, igual que necesita consciencia da súa identidade, empresas, estructuras financeiras, necesita estructuras, organizacións empresariais no ámbito da cultura e da creación. E iso foi o que nos levou, o que me levou a min a un día decir que sí, e, bueno, pois acabei niso. E unha parte importante da miña actividade está aí. A min, cando a xente me pregunta, por que non escribes máis? Porque unha parte da miña novela e da miña creatividade e da miña imaginación, que tamén é limitada, pois está en sacar adiante as cousas. Non tan limitada, non sexas tan modesto, porque ti fuches recoñecidos con importantísimos premios, digo, pola túa escrita, entre eles o premio da crítica, o premio Torrente Ballester, eso non se consigue, non se acada se non tuveses tanto talento e tuveses esa imaginación, como dis, cando te metes no mundo da novela. Tamén é o resultado das casualidades, é dicir, os premios literarios que son unha maneira de romper o silencio e de petar na xente para que saiban que existes e que existe o libro. Polo menos os premios iniciais, os que me presentei, que foi o Premio Blanco Amor, que foi o que me presentei eu, e o Premio Torrente Ballester, por outras razóns, é unha maneira de romper o silencio. Pero despois, os premios tamén son o resultado de que había nese momento competindo contigo. Ás veces, de repente, unha obra magnífica, recordade que xente ao lonxe de Eduardo Blanco Amor non levou o premio competindo con outra obra, na miña opinión, magnífica, que é Adiós María de Xoana Torres. Non lla podían dar as dúas. O xurado optou por unha delas. Logo, os lectores teñen as súas preferencias, pero as dúas son dúas excelentes novelas. Os premios son moitas veces resultado de casualidades. O recoñecemento está noutras cousas. Na obra, na trayectoria. Na trayectoria. Pero a túa trayectoria, por eso, Víctor, non é que eu sexa... A ver, este espacio, sempre digo, foi un espacio de conversas relaxadas, nun ton eso amable, suave, distendido, pero tampouco pretendo nunca ser laudatorio sin xeito, é dicir, laudatorio porque, como digo sempre, as persoas que por aquí pasaron tedes merecidos e sobrados méritos que non fai falta estar abundando en ser... Moita gracia. Non, pero é verdade, é dicir, como ti e outras persoas, non hai que estar sendo, permíteme o vulgarismo, non hai que ser uns pelotas, pero é verdade, tedes hai que recoñecervos a vosa trayectoria e especialmente a túa, como digo, porque desde moi xoven te comprometiches, é dicir, eu preparando esta entrevista vía que eso nin o sabía, a pesar de que ti e eu nos coñecemos xa desde fai un bon feixe de anos, pero non sabía que ti aos 26 anos xa andabas por aí, pois eso, trebellando en moitas historias, non? Pero para non desviarnos desto, para centrar máis no que é a conversa, falabas agora, puxéchesme en bandexa, o tema da industria cultural en Galicia, que algún sempre pensamos que é unha pena que non, desde quen ten a obriga de impulsalo máis, e aí sí que sempre... A ver, a iniciativa privada ten que ser quen o desenvolva, ten que haber estímulos do tipo que sexan, poden ser fiscais, de outro tipo de incentivos desde a administración, e mesmamente aquí en Galicia, fai uns anos, apareceu a AGADIC, a Axencia Galega de Industrias Culturais, que, bueno, empezaba a ter un pouco de impulso. Chega esta crise, parece que esmorece todo. Ti que opinas? Como está hoxe en día a nosa industria cultural, que, por lo que dis, temos tanto que ofrecer fora? Eu creo que a industria cultural hoxe está afogada, non só en Galicia, pero en Galicia está vivindo un momento moi duro. Eu son dos que creo, como dixen antes, que a cultura é un valor engadido fundamental para o desenvolvemento da sociedade, para a existencia das colectividades, é como un valor engadido económico. Poño sempre este exemplo, unha botella de albariño é unha botella de viño branco, pero o concepto de albariño xa é un concepto
cultural. É a luz de Occidente, é o Camiño de Santiago, son as cancións de Martín Codas, son os manuscritos medievais, a música, as praias, o medio ambiente, todo iso vai creando un universo, unha maneira, o Camiño de Santiago, como dixen antes, unha maneira de ver o mundo que lle dá identidade a un produto, que é un viño branco, que hai moitos no mundo, e mellores incluso. Pero ese valor engadido, ese simbólico que vai construindo unha maneira de ver a realidade, é o que fai que esa botella de viño branco pase de ser un produto cotizado no mercado se cadra a centavos de euro a valer, pois, a ser cotizado e ser solicitado e demandado, pois, por 12, 20, 25, 30 euros, o que sexa. Un valor engadido. Unha pedra ornamental, unha pedra que sai das canteiras de Guillarei ou das canteiras do Barco de Valdeorras, pois é unha pedra. Eu recordo, e sempre poño aos meus alumnos como exemplo, que os teus alumnos, hemos de dicir, e perdona que te interrumpa, os teus alumnos en comunicación, onde te impartes clase. Porque explico que a cultura e a comunicación son un valor fundamental nos procesos empresariais, nos procesos culturais. Recordo un empresario, un artista occitano que tiña en Os Ojo de Nova York unha tenda onde vendía pedras, pero pedras crollos do río, que os organizaba, os clasificaba, limpaba, escribíalles a historia de que praias viñan, de que parte do mundo, como estaban constituídos en termos de mineraloxía, e logo vendíaos como obxetos que se convertían cun halóxeno en riba en esculturas naturais. Cando cheguei ali, fascinado, porque automáticamente empecé a pensar no Camiño de Santiago, no románico, na pedra, na rosa de pedra que decía Valle Inclán que era Santiago de Compostela. Hasta no Santo Grial, supoño. Claro, e entonces dime, pero mire, esta mesa de pedra que ve vostede aí, unha mesa preciosa de xisto negro, ven do seu país, do Barco de Valdeorras. Entón eu preguntaba, valía 700.000 pesetas daquela, non? E preguntaba eu, esa encimera de pedra cortada dun xeito especial, e aí está ese o valor engadido, a maneira de cortala o artista, a maneira de presentala, o currículum que levaba a pedra, de onde viña, o que se falaba dela, é dicir, todo ese imaginario facía que esa pedra, que ao sair da canteira vale nada, casi que xa regalan, ali pois tiña unha cotización como a que tiña. Bueno, ese é o produto do discurso cultural, sin o Camiño de Santiago, sin Xelmírez, sin Rosalía de Castro, sin Álvaro Cunqueiro, sin Álvaro Cunqueiro non existiría a cociña galega, prácticamente. No? O sea, a Condesa de Pardo Bazán, non existirían. Todo iso é o resultado dunha maneira de ver o mundo que é a cultura. E as industrias culturais teñen un valor... Picadillo tamén nos axudou un pouco. Claro, pero ten un valor cultural, un valor económico moi importante, que é a viabilidade dun país. Que está pasando agora? Bueno, pois que na crise actual e na maneira de entender a crise por parte dos gobernantes ou de algúns gobernantes fai que a cultura sexa nestes momentos a primeira que padece esa situación. Entón, nós, dende a sociedade civil, dende a iniciativa privada, temos dúas posibilidades, ou entrar no discurso depresivo de deixarnos levar pois, polo victimismo ou polo resentimento ou polo suicidio, porque ao final é unha especie de entrega á depresión. Suicidio colectivo, neste caso se entrega unha depresión, claro. Ou tomar a iniciativa e sair ao campo libre a pelexar. E iso foi a decisión que tomamos na Editorial Galaxia cun proxecto que está agora, que a partir do verán empezará a circular, que se chama Mar Maior e as plataformas digitais de Galaxia, cun chamamento, ademais, á sociedade para que os que queiran estar connosco... Teño aquí, non, un pouco, que será o vosso noso... Sí, é un folleto, ese será o vosso novo selo, non? O logotipo. Selo dunha liña de traballo, unha liña de traballo que levará a cultura galega e autores galegos. E falo de autores galegos desde Castelao, Otero Pedrallo, Vicente Risco, ou Carlos Casares, Antón Ribeiro Coello, ou Xulia Alonso, a Emilia Pardo Bazán, Valle Inclán, Xulio Camba, Becerra Fernández Flórez, todo o que teña Galicia detrás, dende o Conde de Lemos a Picadillo, é Galicia. E nos estamos en condicións de lanzalo ao mundo en calquera idioma de mercado que sexa, que teña demanda. A primeira presentación vai ser na Casa do Lector en Madrid a finais de novembro,
Aí imos a ir ca biblioteca do autor Álvaro Cunqueiro, en tanto a obra en galego como a obra en castelán de Cunqueiro. Que tipo de edición ides a facer? Edición accesibles a públicos, non queremos edicións de mercado, pois, alrededor dos 14 euros ou 16 euros, porque o que queremos é que se difunda, non queremos facer edición de bibliófilo, nin edicións de luxo, eso non ten sentido. E despois, o seguinte paso sería o ano que ven en Buenos Aires, porque nós creemos que hai unha Galicia fora de Galicia, que existe, e esa Galicia fora de Galicia encontramos desde en Heidelberg, onde estiven hai pouco, e establecemos un primeiro proxecto, saberemos en que queda, para sair en alemán, co apoio da Universidade de Heidelberg como asesora das traduccións ao alemán, o que podemos facer en inglés e o que podemos facer, lóxicamente, moi fundamentalmente, en castelán e en portugués. En Buenos Aires iremos con un libro que se vai titular Os galegos e a Argentina, haberá 1000 exemplares en galego e 5000 en castelán, que vai precedido por un estudio, unha presentación literaria de María Rosa Lojo, unha das grandes novelistas argentinas, filla de galegos, e vai tamén, aí está Débora Campos, aí está Rui Farías, aí estou eu tamén, e intentamos presentar á sociedade argentina o que son os galegos, cunha filosofía. É imposible entender a Argentina sin os galegos, igual que non se pode entender sin os italianos, sin os judeos, etc. Entón, vamos, desde os primeiros exploradores que chegan ca cidade dos Césares subindo o Río Negro cara na Uaupí, hasta a Pérez Esquivel, Raúl Alfonsín, ou os avós da actual presidenta, Cristina Fernández de Kirchner, que son da Fonsagrada. Bueno, todo iso hai que vendelo como un activo e hai que mobilizar esa nación dos galegos no mundo que non só está aquí, sino que están en todas partes. En Brasil ímolo facer con Nélida Piñón, en Uruguai estamos falando con Eduardo Galeano, que sería un pouco o noso introductor, en México xa veremos con Ken. O sea, uns embaixadores de luxo. É que temos que xogar forte. E temos que xogar forte con os nosos recursos. Galaxia, afortunadamente, non ten débedas, non ten hipotecas. Claro, estáse movendo con recursos propios, e recursos propios son limitados para un proxecto deste tipo, que vai acompañado da plataforma digital. Ou a cultura galega está nas redes, movéndose en condicións de poder ser descargada, solicitada e dialogando no mundo todo das plataformas digitais, ou a cultura galega perde o carro da historia. E se perde o carro da historia é como perder o alfabeto no seu momento, ou como perder a Gutenberg no seu momento. Acabas de falar das plataformas digitais. Un día, por este programa tamén pasou un home bon amigo teu, como é Xavier Alcalá. Que está nos consellos de Galaxia e está neste proxecto tamén. E eu sei, e bueno, e como compartimos amizade con ele, sabes que é un home ilusionado e ilusionante, el ben que falaba, incluso moito antes de falar contigo para vir a conversa, xa dicía, hai que preguntarlle a Freixanes por isto da plataforma digital, porque é dos grandes defensores. Ti realmente que eres igual que eu, procedemos eso do mundo analóxico, dos que nos gusta tocar os libros, temos amor polos libros, eso, o sexto sentido e os outros 5 restantes, non, do olfato, do tazo, de tocar un libro, de visualizalos e de conseguir edicións tan maravillosas que hai, tocar a gramaxe do papel. Ti velo como non hai non se pode renunciar ás plataformas digitais, pero temos que adaptarnos. É como a electricidade, isto é encender a luz e o mundo cambia, e o mundo é unha realidade distinta. E ademais, hai unha frase que eu cito... Pode ser, perdona, Víctor, nos dirás, como digo sempre, non a mí, sino aos nosos telespectadores, que é importante, é a razón de ser deste programa, como digo sempre, poden convivir os dous, verdad? Claro, bueno, conviviron, vamos a ver, eu non sei que vai pasar dentro de 1000 anos, pero non me importa, porque o mundo acaba cando nós acabemos, e logo os que veñan detrás xa o farán distinto, mellor ou peor, segundo o seu propio saber e criterios. Pero que si é evidente que nós imos ver, o papel vai dominar durante moito tempo o mundo, entre outras cousas porque o papel é unha das grandes, un dos grandes negocios universais, fálase do petróleo, pero o papel cotiza en bolsa e é un valor estratégico como produto superior ao petróleo en moitos aspectos. Imaginen os nosos espectadores... Mira, oxe, perdona que te interrumpa. Oxe, Jorge Coira enseñoume unha cousa na primeira conversa desta noite, e ti estás me enseñando outra,
que non o sabía, o seña, está por enriba, sí. Non digo por enriba, pero está a par económica e estratégicamente das bolsas, o papel e o tel. Os países escandinavos, a gran riqueza que teñen son os bosques. Como cultivan os bosques, precisamente, e cultivan os bosques como sardíns. As bobinas de papel de todo. Nos Galicia podíamos ter iso, porque Galicia produce casi a mitade da masa forestal de España, pero, sin embargo, temos isto a monte que parece a selva mostrenca. Total. Bueno, pois é un problema noso. E iso tamén é un problema cultural, é un problema educativo, é un problema de formar os valores do pobo para que o pobo e a sociedade sexa consciente do que ten e como ten que cuidar, que non se trata de convertir as rías en esterqueiras e que ali botar de todo, cando ali está a gran riqueza económica deste país en materias, por exemplo, de produtos naturais, de peixe, marisco e demais. Bueno, pois eso todo está, no fondo, cando falamos dos libros, cando falamos da literatura, cando falamos da cultura, cando falamos das industrias da cultura, falamos de todo isto. E o mundo do turismo, que é o turismo que hoxe nas sociedades occidentais é un dos valores culturais de primeiro nivel, pois tamén é unha industria creativa, onde o componente cultural é decisivo. Pero claro, se non se cuida, se non se traballa, se non se cultiva intelectual e materialmente, pois eso morre. E se, respondendo á pregunta que ti facías antes, se os gobernos non entenden que hai que investir económicamente para pular estas iniciativas e estas industrias, morren. E se perdemos o hábito do traballo e do coñecemento nesas industrias, xa non nos recuperamos. Vou poñer dous exemplos. Un, Galicia Moda. Que era Galicia Moda hai poucas décadas? Nada. Eran a costureiriñas, a miña nai era costureira, andaba cunha máquina de coser onde podía, e de repente alguén descubre que o valor engadido do diseño, é dicir, o valor engadido da arte, da creatividade, pode convertir unha salla dunha costureiriña nalgo distinto cotizado no mercado. Iso exixe planificación, comunicación, arte, diseño, capacidade de relación, é dicir, toda unha estrategia que é unha estrategia cultural das industrias, da cultura e da comunicación. Así nace Galicia Moda, con aquel Luis Carballo da Rugas Bella e todo aquilo, e aparecen os caramelos, e aparecen os Adolfo Domínguez, e aparecen os Verinos, e aparecen toda aquela María Moreira, todo aquel mundo. Zara, en certa medida, Zara está nesa onda, que tamén foi Luis Carballo o autor do Pelegrín. Claro, valor engadido, cultura, valor simbólico, que se ponga ao servicio dunhas determinadas dinámicas. Que fixo o goberno daquela? Investir económicamente naquela aposta, financiar en grande medida as presentacións da moda galega, que era unha cousa exótica na que casi ninguén creía, en París, en Londres, aquelas postas en escena que parecía isto un extraño Hollywood, e a xente miraba como dicindo, pero estos, e traían aos artistas de fora. Bueno, eso foi un investimento económico por parte da estrategia política daquel momento que tivo unha repercusión inmensa nun sector, todo o sector textil. E como decía antes, Zara en gran medida é resultado disso. É fruto disso, é así. Claro, pero se deixamos de cultivar iso, pode ocurrir o que pasa, por exemplo, en Ferrol. O que pode pasar en Ferrol? En Ferrol saben facer barcos. Como cerren os asteleiros, como deixe de haber fábricas onde os traballadores transmiten de pais a fillos a arte de facer barcos, chega un momento en que xa non sabemos facer barcos, e entón non nos recuperamos. Un veciño da miña aldea, un día ali, alrededor da lareira, comentando a crisis, chegaron uns mozos, pediron unha cunca de viño e fixeron un comentario. E dixeron, a este paso imos ter que poñer as patacas e empezar a criar o porco debaixo da escaleira. E o paisano mira para eles e dice, é que xa non sabedes. Claro. É dicir, perdeuse a transmisión do coñecemento. Xa non sabemos, agora non sabemos. Todos queremos ser urbanitas e abandonamos. Pero non saber significa perder a capacidade de transformación da realidade, que eso é cultura. A cultura non é só o que sae nas procesións e o que poñen na mesa o día de festa como un floreiro, non. A cultura é a capacidade que unha sociedade ten para atopar respostas aos desafíos históricos de cada momento. E nós
neso estamos. Non imos a rendirnos e imos seguir, porque queremos neste país. Pois, Víctor, ves o que dicía ao inicio, eres un pozo de sabiduría e o teu pensamento sempre é reflexión viva, deberíamos ter... Pero pouco me fan caso. Por desgracia, cando as persoas son moi brillantes e moi inteligentes ou van por diante dos tempos, Pouco me fan caso. o mellor é que vas por diante dos tempos, Víctor, eso pasa. Creo. Mira, imos moi fora de tempo, pero que dixen, xa que nos van a permitir que rompamos un pouco as normas neste último programa, quero che facer, pero pídoche que, por favor, aí si me contestes como moito nun minuto, a un tema que ti, como gran defensor que fuche sempre da lingua galega, como dicía antes, desde moi xoven, hoxe en día, por exemplo, dentro do Consello da Cultura Galega, eres o responsable da lingua, fai unhos... Agora non. Bueno, fixeches fai hai un tempo, digo, recordo que fixeches unhas declaracións cando se empezou a falar do espírito da lei de normalización, que poñía en marcha o novo goberno de Núñez Feijóo e demais. Tú chegaches a calificalo como unha auténtica trapallada, que recibiu a contestación por parte do presidente. Sigues pensando o mesmo? Sí, sigo pensando o mesmo. Aquelo foi unha trapallada. Estou falando do famoso decreto de plurilingüismo. Eso foi unha trapallada para justificar unha saída política que no seu momento se fixo para gañar unhas eleccións e meter unha lingua na batalla. Con aquelo de Galicia bilingüe. Meteron a lingua na batalla, que é o último que se pode facer. E falo de uns e de outros, pero fundamentalmente o goberno actual. O futuro da lingua galega pasa polos galegos, pero pasa tamén pola política, porque é unha decisión política apostar ou non apostar pola lingua deste país no que significa a súa identidade. E hoxe en política o que manda parece ser que son eso que se chama agora os mercados, que é dicir, facer o que a xente di que hai que facer. E o malo que non o fan así, porque non lle preguntan a xente nada. E a xente o que está é comida pola televisión de consumo barato e pola droga do fútbol. Fútbol que debe 700 millóns de euros a Facenda e ninguén pide explicacións, porque se calquera de nós ou as nosas empresas debese unha mínima parte diso, estábamos todos na cárcel. É tanto. Pero co fútbol non. É así, é a vida. Porque así amansan a sociedade, e unha sociedade mansa é unha sociedade manipulable. Víctor, como digo, foi un auténtico placer terte aquí hoxe con nós para rematar este programa de conversas, este programa que estaba moi noviño, ainda non cumpliu os 3 meses, cumpliría a próxima semana, pero de verdade, gracias por haber compartido con nós este tempo, gracias que che transmito en nome dos telespectadores. Pois moitas gracias a vos, e como estamos nunha emisora da vencellada á Igrexa, pois non nos desanimemos e creamos na resurrección. Pois o gallá que sexa así. E bueno, gracias de corazón. A todos vostedes, señoras, señores, de verdad, moitas gracias por haber compartido moitos de vosotros, o sei, ao longo destes casi 3 meses, como dicía, moito tempo. Hoxe realmente é un día triste porque acaba esta maravillosa aventura. Como xa saben, Popular Televisión, por lo que vimos dicindo, remata as súas emisións o último día deste mes. E bueno, a crise tamén afecta, como falábamos ahora con Víctor, de que xeito aos medios de comunicación. Tamén, ademais de isto, de que sexa un día triste por isto, quero facer alusión a que tamén é moi triste, tristísimo, porque onte abandonounos unha queridísima colega como foi Concha García Campoy, e isto sí que non ten solución. De todos os xeitos, a pesares de que ela desaparece físicamente, seguirá estando moi presente nas nosas vidas. Neste último programa de A Conversa, estou lendo, non quero esquecerme de nada, quero agradecer o traballo dos meus compañeiros, Alex Martín, David Calviño, Nito Cotelo, Lourdes Rivera, Sergio Páramos, e tamén ao excepcional grupo de percusión Odaico que puxo a sintonía musical este programa. De xeito especial a Juan Collazo, o seu líder. E, por encima de todo, agradezolles a todos vostedes, de todo o corazón, o seu apoio e o seu afecto que nos transmitiron a través de diversos medios. De non ser por vostedes, como dicíamos tamén antes con Víctor, este programa non tería sentido. Foron os auténticos protagonistas xunto cos persoeiros que por aquí pasaron para contarnos cousas tan interesantes como, por exemplo, das que hoxe nos falou Víctor Freixanes. Agardo que nos volvamos a ver a non moito tardar. Sexan todo o felices que lle sexa posible.
a pesar das dificultades. E xa saben, sigan a soñar, porque sempre debemos de facelo. Adeus.